ocupada con algo e a saber exigir Micro. aquilo que desexa. Carmen Coello. Ben queridos e ben queridas estudantes e profesores e profesoras neste día de reivindicación do dereito á educación acompáñanos neste acto. En representación da Xunta de Galicia, o director xeral de Centros e Recursos Humanos, don José Manuel Pinal, a subdirectora xeral de Cooperación Exterior, dona Pilar Romero, en presentación do Concello de Santiago de Compostela, a concelleira de Políticas Sociais, Diversidade e Cooperación, dona Concepción Fernández, e o concelleiro de Educación, Cidadanía e Dereitos Humanos, don Manuel Dios. Hoxe reunímonos aquí en Santiago de Compostela porque nos gustaría aprender estas tres cousas: estar contentos, estar ocupados coas causas boas e xustas e saber exixir desde o corazón e a xustiza. En primer lugar, estamos contentos e felices. Debería ser un dos dereitos humanos máis importantes. Nós estamos moi contentos e contentas por estar aquí hoxe, por formar parte da campaña mundial pola educación que durante todos estes días en toda España, en toda Europa e en todo o noso planeta sae ás rúas e ás plazas para berrar e exigir que todas as persoas teñan dereito a unha educación de calidade. En segundo lugar, prepararnos a presentar aquí tívonos moi entretenidos nestes meses. Na escola aprendemos que cada 20 minutos persoas ven obrigadas a abandonar as súas casas, polas guerras, pola fame ou polas catástrofes naturais provocadas polo cambio climático. Hoxe lévanos desde as 11 da mañá compartindo as nosas reflexións. Neste rato que levamos xuntas, 2.400 persoas tiveron que escapar do seu fogar. E quen son as persoas máis afectadas? Como sempre, as máis débeles. As persoas encargadas de construir a sociedade de mañá. As nenas e nenos que abandonan, non só a súa casa, senón o seu parque, o seu cole, os seus amigos e amigas e teñen que correr para conservar a súa vida. Desgraciadamente, un total de 75 millóns de nenas e nenos non están escolarizados por estas razóns. E chegamos ao terceiro punto, saber exigir. Hoxe, xoves 3 de maio, exigimosles que nos axuden. Somos moitas persoas, somos milleiros de nenas e nenos en toda Galicia e en toda España, pero aínda non podemos legislar a gobernar. Sabemos que vostedes teñen esa forza, e xa conocemos o dito: un gran poder, unha gran responsabilidade. Por iso, lles pedimos que nos axuden, que fagan chegar as nosas mensaxes aos seus compañeiros e compañeiras, cos que comparten responsabilidades de goberno, aos nosos representantes políticos no Parlamento de Galicia, e mesmo aos seus rivais políticos tamén, porque non só demandamos o que todas as persoas do planeta queiran, que todas as nenas e nenos poidamos aprender na escola. Un aplauso. Unha pequena aldea do interior da provincia de Coruña. Estamos moi contentos de poder estar aquí representando a todos os mozos e mozas do rural. Sentímonos orgullosos da nosa escola, da nosa aldea, da nosa forma de vida e das nosas costumes. Queremos que os nosos fillos e fillas estuden no CPIBX de Cera, igual que o que facemos nós e o que fixeron os nosos pais e nais. Pero sabemos que se os políticos non se toman a escola, non se toman moi en serio unha intervención no rural para conservarlo e adaptarlo aos novos tempos, a nosa escola acabará sendo un edificio abandonado. E cando veñamos da cidade a visitar os nosos maiores, estará a ella igual que as casas e os campos. Vale. Queredes engadir algo a esta reflexión que teñen eles? Podemos deixar unha reflexión? É unha reflexión importante, como tal, hai que merece a pena, así por iso que non se trata de contestar, sino apoiar a reflexión e compartila. Decía que a Xunta de Galicia traballase en moitos campos para poder manter a educación rural e para que, bueno, rapaces como a vos e as familias vosas poidan continuar residindo, vivindo no lugar no que estamos.